organización deste acto, en primeiro lugar a Bran, e tamén as vosas asociacións culturais, a biblioteca. Debo confesarvos que sinto envexa do que estades a facer, porque en Madrid desde hai moito tempo non conseguimos artellar ningún proxecto asociativo galego de carácter alternativo, resistente. A última tentativa foi a Fenda, que se reunía nun centro social en Lavapiés, mas infelizmente morreu. E morreu por razóns que supoño que non descoñecedes. Cando estes proxectos son criados por xente nova, esa xente nova adoita estar 3, 4 anos en Madrid a estudar e despois regresa á terra ou marcha a calquera outro lugar, de tal xeito que o protagonismo debería ficar nas mans dos que vivimos nesa cidade, mas non facemos con toda evidencia o suficiente para manter ese tipo de instancias. Sabedes que en Madrid, alén diso, hai dúas parafernalias, o Centro Galego, que realmente é un bingo, e a Casa de Galicia, que é a suposta embaixada da Xunta, é que realmente non ten ningunha biblioteca, ten unha exposición de libros, algo que creo que retrata de maneira fidedigna a filosofía que está por trás. Así que confeso a miña invexa ante isto que tendes aquí. Haberá que facer algo para imitarvos.